que nos chegamos ata onde podemos chegar. Nós sabemos que en moitos casos pois hai visos de que algunha cousa pois se poida chegar a solucionar, e hai outras pois que por moito que chamemos, por moito que fagamos xestións, pois non está xa na nosa man. Dende logo eu podo dicir que dende este concello se fixeron múltiples e numerosísimas chamadas tanto a consellerías, direccións xerais, a xefatura territorial. Eu creo que podo dicir que foron chamadas diarias a cada un deses departamentos. Creo que se nos escoitou. Non sempre o mellor son cousas, como digo, que se podan resolver, pero é verdade que dende aquí sempre existe pois esa vontade de querer chegar a acordos, de intentar solucionar os problemas, e algún vemos que todavía temos unha pequena porta aberta para que se poida chegar a solucionar, non? Tamén se mostrou favorable a repetir a votación do último pleno sobre a iniciativa do BNG, que pedía apoiar as reivindicacións da comunidade escolar e exixir a paralización dos recortes no ensino público, ou non quedar suficientemente claro o sentido do voto dos distintos grupos. Pola nosa parte non hai ningún impedimento e así o faremos, e así se lle transmitiu xa pois a ese grupo proponente que no vindeiro pleno se poida repetir esa votación. Eu creo que nós non temos que estar nunca pois en contra de do que sean melloras, non, para os nosos cidadáns. Eu creo que había un punto nesa moción que, pois eu creo que tamén é posible que nós non temos por que votar en contra unha moción si se retira pois un dos puntos, non, no que eu creo que se pide injustamente pois o cese ou de unha compañeira da Consellería de Educación que dende logo traballa arreo, trata de falar con todos os colegios e sempre está disposta a colaborar no que se lle pide. Entón, eu creo que o acercar posturas, o falar, pois sempre é bo para os propios concelleiros, para a saúde democrática do concello e, por suposto, tamén pois para a veciñanza. Mariola San Pedro aludiu tamén á intención de retomar cando se poida o Consello Escolar Municipal, que, segundo ela, se veu paralizado coa chegada da pandemia.